O Consorcio de Turismo da Ribeira Sacra presentou nos pasados días o programa de actividades de verán que complementa os percorridos fluviais en catamarán, as visitas ao románico e o enoturismo. As praias fluviais gañan visitantes, para algún xa en demasía, e achegan actividades de aventura como paddle surf na cova ou a rutar de kayak tanto no Sil como no Miño. Nas actividades de verán está tamén a xeoloxía e existe a posibilidade de coñecer a formación da nosa paisaxe dende o punto de vista dos expertos. Por exemplo, nos canóns do Sil e do Miño. A minería aurífera da comarca de Quiroga dentro do proxecto de Xeoparque coñecendo a figuras como a dos bateadores que aínda hoxe rescatan pepitas de ouro das augas dos ríos. A Pobra do Brollón, por exemplo, abre as súas covas e castros con visitas guiadas por expertos. Sendeirismo, picnics e percorridos polo territorio xunto con actividades infantís na procura do tesouro ou roteiros BTT ou marcha nórdica son algunhas das propostas do almanaque de verán que se pecha neste caso coa festa das fachas de Castelo en Taboada. Esta fin de semana terá lugar unha visita teatralizada a Santa Cristina de Ribas do Sil, deporte na Praia da Cova no Sabiñao e concerto grupal no Mirador de Santiorxo. Complementarase coa ruta xeolóxica do Canón do Río Mao. Isto no que se refire ao programa lúdico que se desenvolve en parte na rede de museos e durante os eventos festivos e gastronómicos. Toda a información e programación está nos concellos e oficinas de turismo, pero tamén na nova web interactiva do Consorcio de Turismo da Ribeira Sacra, quen quere incrementar a estancia media dos visitantes ata que acade as 3 noites e medio de prazo. Actualmente está na cifra de 1,8 noites.